Din que non hai nada como un defunto famoso, primeiro temido e despois odiado. Este pode ser o perfecto resumo da historia que se agocha tras o crime do Pazo do Monte. Os feitos aconteceron aló por finais do século XIX e agora Hernando Martínez dalle forma a través da súa última publicación. Segundo explica, é unha creación que nace da sabedoría popular. Non fai falta ser ilustrado, nin ter títulos académicos para vivir a historia, para contar a historia. E as primeiras historias que oín precisamente eran orais, e concretamente sobre este crime do Pazo do Monte, que a mí me impactou sendo moi neno e que tuve sempre presente, pois foi precisamente a través da literatura oral. Naquel crime a vítima fora un cacique local, primeiro alcalde logo xuiz e sempre movendo os fíos de todo o que acontecía na vila. Foi un criado seu que previamente despedira o que lle deu morte. Na publicación este suceso relátanse dende tres perspectivas: a memoria popular, a versión judicial e a histórica. A versión popular é emotiva, gustalle o drama, gustalle se hai sangue moito mellor, é como unha especie de corrida de toros. Ao final hai que matar o toro para que a xente, o toreiro, salga a hombros, non? Salga da plaza con éxito. Despois hai a verdade xudicial, que é completamente diferente. A edición do libro corre a cargo do Concello de Ribadumia. Para o goberno local, este tipo de publicación serven para darlle un valor engadido á cultura da localidade. É moi importante recoller toda a historia do Concello de Ribadumia e, de feito, este equipo de goberno nós estamos precisamente traballando e temos proxectos tamén de futuro para recoller, digamos, pois plasmar toda a historia de Ribadumia, que entendemos que é moi importante que os nosos futuros veciños, nenos e nenas, pois tamén de alguma maneira pois que o coñezan. Como os feitos aconteceron en Lois, mañá haberá unha presentación aberta no local social desa parroquia. Será ás 9 do serán. A cita servirá tamén para que aqueles que o desexen se fagan cun exemplar. Pódese recoller tamén nas oficinas municipais.